Aí era mellor que ahora. Había unha orquesta normal, pero había moita máis xente dos pueblos e toda hora a joventú, en vez de ir ás festas, marcha para as discotecas. Pois no campo eran os labradores que sembraban maíz, trigo, depois facías a recollida do trigo, facías a malla, unha festa grande, o día da malla, e todo eso acabouse. Agora faen aquí en Meira e aquí na Ponte Nova, en San Tirso, por aí unha malla, pero pequena, non? Había casas que mallabas un día inteiro, con 30, 40 personas. Facías o palleiro, había que subir a palla por unha escaleira para cima do palleiro. Era unha diversión, non? A parte do traballo.